Qué bonito es vivir. Hakuna Matata. Vive y sé feliz. Eu son moi maniática da limpeza, o sea, a min gústame a miña casa impoluta, o sea, aínda que teño can, o sea, impoluta, sen pelos, todo limpo, todo ordenado, porque son unha maniática do orden, o sea, ten que estar todo moi limpo. Non me gusta, por exemplo, as persoas que cociñan e que deixan toda a cociña patas para arriba, de verdad, ponme dos nervios. Pois igual aí sí que temos un pouco de... Es que son moi maniática, eu se poño un peluche en tal sitio, quero velo nese sitio, non me sirve outro sitio, ten que ser ese sitio, porque a mí gústame e é o seu sitio. Por exemplo, na miña habitación, pois é algo que me pode custar un pouco, pois. Tela ordenada. Sí, pero está ordenada na miña cabeza, claro. Teño certas cousas que supoño que hei de mellorar. Ser unha persoa como un pouco máis ordeada ou tal. Tapa baixa do váter, por exemplo. Eso sempre, mexar sentado e despois baixar antes de tirar da cisterna. O papel hixénico no seu sitio. Sí. Tan solo lo muy esencial para vivir sin batallar. De feito, agora estou como intentando moverme cara ao veganismo. Eu estou moi de acordo coa xente vegana. A min os animais son sagrados, o sea, non mato animais, es que nin unha araña, é unha araña, que máis dá? Non, porque pode ser a nai dunhas arañitas que as podes deixar huérfanas, ou pode ser unha araña bebé que está buscando a súa nai. As arañas tamén teñen sentimentos e non o entenden. Traballaba hasta fai unha semana en Moaña. E tiñamos unha terraza e sabes que alí as gaivotas, as palomas, e son horribles. E eu non deixaba aos meus compañeiros que lle fixeran nada, era como se echan pero con amor. Eles, claro, espántanse, eu non, con cariño. Eu falo con eles, digo, a ver, queres comer? A ver, pues espera, douche. Tiro yo o chan, bótanse con amor. Veña, amor, venga fora, venga, tal. No, a verdade é que creo que as gaivotas son o animal, xunto coas pombas, máis vilipendiado das cidades en xeral. É como, ah, pero como che poden gustar as gaivotas? Si son o demo. Eu estiven de voluntario nas Cíes, cheguei a ver cousas alí un pouco de tratar as gaivotas bastante mal na playa. Deixar as gaivotas vivir en paz, por favor.